De otro de los neurocientíficos de pelo blanco gallegos, el Xurxo Mariño, y no se puede ser más gallego llamándose Xurxo y apellidándose Mariño, pero es que además en su Twitter la definición pone sólidamente inestable o era al revés, ¿no? Entonces ya eso es una definición. Bueno, he estado investigando una cosa de Xurxo, un par de cosas, pero sobre todo su cita favorita está en latín y lo va a decir Google Translate un momentito. Dice, no, dilo bien. Natura enim simplex est rerum causis superfluis non luxuriat. Luxuriate, Rafaela, parecía, ¿no? Que como todo el mundo sabe, quiere decir que la naturaleza es simple en sí y nada pródiga en causas superfluas de las cosas, que lo dijo un señor que se llamaba Isaac Newton, ¿no? Esto es tu cita favorita, la mía no te la voy a decir, que es de buena fuente. Bueno, está ahí con Newton. La charla de Xurxo, bueno, yo le pregunté por email pues de qué iba a ir su charla y textualmente me dijo, básicamente me voy a meter en un berenjenal. Esto empezó así, ya que dice que no se sabe prácticamente nada sobre cómo ha evolucionado el lenguaje en los seres humanos y es precisamente de lo que va a hablar. Nos va a hablar de la capacidad humana para el pensamiento simbólico y su relación con el lenguaje y además alguna curiosidad sobre la evolución del género Homo que ocurrió antes de ayer, hace 2 millones de años cuando no había Twitter, ¿vale? Xurxo Mariño. Grazas, Víctor. Mil grazas aos membros, aos amigos da organización que me convidaron a estar aquí hoxe, a Huicho e a Ángel e o resto dos membros dos Museos Científicos Coruñeses e a xente de Naucas, a Pelaiz Irreductible, a Iñaco que me está sacando aí ahora unha foto. Mil grazas e sobre todo a vos por vir e encher un teatro para falar de cultura, que para eso son os teatros, para falar de cultura. Mirade, isto é unha foto que fixen hai exactamente unha semana, o sábado pasado na illa de Arousa, e o que estades vendo aí é un montón de mariscadoras, pero non están mariscando. O que están facendo esas señoras é colaborando para limpar unha zona de baixa mar onde hai marisco, porque se enche de algas e o que fan é recoller todas as algas que hai porque impiden que se oxigene correctamente os bivalvos que hai abaixo. Entonces se organizan, se coordinan e se poñen a limpar entre todas a playa. Os seres humanos temos unha capacidade única, extraordinaria, para organizarnos e colaborar. E isto, esencialmente, podémoslo facer porque temos tamén unha capacidade extraordinaria para transmitir o noso pensamento dunha mente a outra, mediante algo que chamamos linguaxe. E de eso era do que quería falar, ademais de outras grandes preguntas, grandes misterios da mente humana. Pois, unha das grandes cuestións das que non se sabe moito, pero é unha das grandes dúbidas da neurociencia, realmente non se fala moito dela, por eso, como decía Víctor, en certa medida me estou metendo nun pequeno lío, é como é posible que se desenvolvera esta capacidade para transmitir información dunha mente a outra. Logo alguén fala da telepatía, estas historias, pero a telepatía xa a temos, é o que estou facendo eu agora mesmo. Eu estou implantando a miña mente agora mesmo en todas as vosas mentes nunha cousa que vos estades percibindo como que me estades escoitando. Como é posible que se desenvolvera esta capacidade? Cales foron as presións evolutivas que existiron? Como eran as primeiras palabras? Como é que somos os únicos animais que facemos isto? Pois tratarei de lanzar algunhas ideas de cales son as cousas que están facendo e discutindo os lingüistas e os paleoantropólogos. Ademais da linguaxe, os seres humanos temos pois outras grandes capacidades lingüísticas. Eu escollín as que considero que son as 3 principales capacidades lingüísticas dos seres humanos, estas bailarinas cognitivas que tedes aí detrás. E quero, antes de nada, pois, contarvos moi brevemente cales son. Unha é a mente autoconsciente. Somos conscientes de que existimos como seres independentes.
Isto de ter eu, de ser conscientes de que existimos, pois non é, realmente esta non é única dos seres humanos, tamén a teñen outros animais que se recoñecen ante o espello, pero neste caso é moi probable que a súa mente autoconsciente pois non sexa da mesma natureza que a nosa. A outra bailarina cognitiva, que sí que xa é exclusiva dos seres humanos, é a capacidade de pensamento simbólico. Nesto somos únicos, no de ter unha capacidade de pensamento simbólico. Mirade, imaginade a un humano hai 2 millóns de anos camiñando pola sabana africana, tranquilamente, e vai así camiñando e se tropeza con isto, con este animal. Entón vai correndo a onde está o resto da banda, da súa banda, para decirlles que viu a este animal. E entón, como fai? Pois pode utilizar un montón de maneiras, non? A mellor pode facer xestos, pode facer así. Xestos. Ou pode tratar de reproducir o son, non? O son deste animal. Pode tratar de reproducir o son deste animal, a ver, algo así. Mais ou menos, non? Isto... Grazas. Isto realmente non é pensamento simbólico, isto chamase pensamento icónico, porque hai unha relación directa entre o que se quere representar e a maneira de representalo. Outra maneira de pensamento icónico, que ao mellor menos complicada que isto de andar berrando aí de xeito extraño, é facer un dibuixo. Podemos facer un dibuixo da cosa que queremos representar. Un dibuixo da cosa que queremos representar. Bueno, isto é o que eu chamo pensamento icónico avanzado. É unha cousa que comprendemos os máis rapaces. Os maiores sempre hai que andar dando vos explicacións de como son as historias. Pero, bueno, isto é pensamento icónico. Hai unha relación entre o que se quere representar e o representado. E outra cosa que podía facer o noso humano de hai 2 millóns de anos é coller un anaco de barro ou un cacho de madeira e tallar unha figura do animal que acababa de ver aí na sabana africana e señalar, non? Así. Ademais, isto é portátil, pode leválo e cada vez que vexe un animal destos, pois colle e señala, non? É outra boa forma. Pero hai unha maneira aínda mellor, e isto é o que quería decir, o pensamento simbólico. Unha maneira aínda mellor, moi eficaz, que é inventarte un símbolo, inventarte algo que, por convención, entre todos os do grupo, decidimos que isto é o que está indicando que este animal. Este é un dos primeiros símbolos que se atoparon dos seres humanos. Isto é o que decía pensamento simbólico, que é esta segunda volvoreta, esta segunda danzarina cognitiva que temos os seres humanos. E a terceira é coa que comecei falando, que é o linguaxe. O linguaxe que é realmente un tipo de pensamento simbólico. É un tipo de pensamento simbólico moi refinado e moi eficaz e extraordinario e do que non sabemos moito desde o punto de vista evolutivo, pero neste caso o noso humano de hai 2 millóns de anos podía decir, bueno, vamos a quedar entre todos en que ese animal, pois vamos a representalo con unha serie de 4 sons. Non, decidimos que ese animal é elefante e a tomar polo... e xa está, non? Elefante e non fai falta que estemos por aí pintando nin estallando, nin nada. Utilizamos isto é completamente portátil porque o levamos na mente. Isto é o linguaxe. A linguaxe e o pensamento simbólico están íntimamente relacionados e utilizamos hoxe en día dunha maneira extraordinariamente... É algo totalmente cotidiano e, como dicía ao principio, pois sirve para organizarnos. Como facemos dun xeito bastante cotidiano, non este tipo de actividades, pero realmente moitas da nosa vida, ao mellor xa non paramos a reparar no extraordinario que é isto. Ten unha capacidade única tamén a linguaxe de control cerebral, de control e de organización. Mira, vamos a facer unha cousa. Vamos a manternos, mira, levantadas as mans todos, así, e vos vou pedir que durante 8 segundos, únicamente 8 segundos, nos quedemos así, quietos e en silencio, coas mans así levantadas, vai, 8 segundos. Perfecto, gracines. Non nos costou nada, mirade que isto non sirve para nada, o que acabamos de facer, non nos sirve para comer, non nos sirve para comer, pero mirade que non me costou nada convencervos para que todos nos puxéramos a facer isto.
desde logo que as primeiras palabras sí que tiñan que ter algún sentido evolutivo, pero unha das características da linguaxe que agora podemos utilizar para calquera cousa, non? Imaginade a un grupo de chimpancés, un grupo grande de chimpancés, e un deles dice, bueno, vou a ver se convenzo a todos estes de que agora se me poñan quietos, me estén quietos, calados e coas mans levantadas durante 8 segundos. Sin un sistema de comunicación, de transferencia de información entre mentes, non hai prácticamente maneira. E eu acabo de convencervos a vos con unhas instruccións de 2 segundos de facer isto, e porque sou de xente tamén moi educada, e todos o fixemos. Esta é varias características que quería decir do que temos os seres humanos, non? Estas danzarinas cognitivas. Como dixen hai un momento, o pensamento simbólico e a linguaxe están íntimamente relacionadas e, de feito, os lingüistas non saben que foi antes. Se primeiro desenvolvemos unha capacidade de pensar en cousas que non están diante de nós, eso serviu para desenvolver a linguaxe. O primeiro desenvolvimos a linguaxe e eso serviu para que se desenvolvese evolutivamente despois o pensamento simbólico. Non sabemos como, bueno, non sabemos os lingüistas, este é o berenjenal que me estou metendo, non? Pero os lingüistas non saben como foi antes. Aquí temos a unha lingüista, Itziar Laca, que despois lle preguntaré que tal foi a movida. Se eu fose unha persoa equilibrada e cauta, pois nunha charla sobre evolución da linguaxe me marcharía agora tranquilamente, pero como hai unhas ideas moi interesantes que quero compartir porque a mí me parecen fascinantes, pois vou seguir ata o final. Mirade, a historia interesante no que respecta á evolución da linguaxe nos humanos comeza máis ou menos hai 2 millóns de anos. Hai 2 millóns de anos comezaron a pasar varias cousas. Nesta época, aquí, estos son 2 millóns de anos, isto é a actualidade, comezan a existir pois os humanos, comenzamos a corretear pola sabana africana, tamén estaban ainda por aí os australopitecos e outras especies. Unha cousa que pasou a partir de aquí é que nos volvimos terriblemente cabezóns. Esas imaxes que vedes dos marcianos é porque é como a tendencia evolutiva, non? Esos marcianos da película Mars Attack. Volvímonos cabezóns. Isto está, desde logo, relacionado con estas danzarinas cognitivas que temos os humanos, pero non se sabe cal é a relación causal. Non se sabe se por algunha outra razón aumentou o número de neuronas e isto favoreceu que se desenvolvesen estas capacidades que temos, ou se, de algún xeito, comenzamos incipientemente a desenvolver este tipo de capacidades e isto tirou evolutivamente do incremento do número de neuronas, pero o que sí que sabemos é que o feito de que nos volvésemos cabezóns tivo uns efectos moi importantes que hoxe en día os vivimos ese efecto, por exemplo, na transmisión cultural da linguaxe. O feito de ser cabezóns está relacionado con unha cousa que se chama o dilema obstétrico, é un dilema evolutivo. Mirad, isto que estades vendo aquí é un bebé nacendo, bebé humano. Estos son os osos da pelvis da nai, isto bebé como indo cara a vos, non? Está nacendo cara ao Teatro Rosalía de Castro. Está salindo, ten que ir además dando unhos xiros, e o que pasa nos humanos é algo que non é común no resto dos mamíferos, e é que nacemos con dificultade. Aquí tedes a imaxe, pero visto de lado, hai que ir pegando unhos xiros porque a cabeza pasa moi axustada polo que se chama o canal do parto, que está formado por estes osos da pelvis. Non pasa así con outros animais. Por exemplo, os nosos primos, os chimpancés, nacen sin este tipo de problema, con moita máis facilidade. E o asunto, o dilema evolutivo é o seguinte, non? O dilema obstétrico é o seguinte, que por unha banda nos volvemos moi cabezóns e temos esa dificultade para nacer, pero temos que nacer porque se non nacemos antes, pois xa non damos salido. Pero por outra banda, os osos da pelvis non se modifican, porque podían modificarse, porque é importante a arquitectura dos osos da pelvis tal como están para manter a postura erguida e o bipedalismo. De tal xeito que, tendo este dilema, o resultado é que nacemos cando aínda temos a cabeza o suficientemente pequena para que salga por aí. É dicir, nacemos a medio cocer. Despois o cerebro sigue crecendo, nacemos con o encéfalo crece 3 veces máis, 3-4 veces máis. Isto é importante, é único nos seres humanos. Precisamente por eso, no momento do nacemento, somos uns seres desvalidos, ao mellor non un pedazo de madeira, como dicía antes por aí. Pero somos uns seres desvalidos que precisamos da axuda
intensa e directa dos nosos proxenitores ou de quen nos cuide. Non sei se vistedes alguna vez nacer un animal nunha granxa, ou, por exemplo, un cabaliño, pero aos poucos minutos de nacer, xa está movéndose por aí. Minutos, E é un exemplo. Isto, que en principio, isto de nacer así como un gusano desvalido, é un problema. Convértese a postre unha gran virtude, porque resulta que os humanos somos, ou temos, ou por decirlo outra maneira, non os humanos, o encéfalo, o sistema nervioso central dos seres humanos, e sobre todo o cerebro, que é a parte máis moderna, termina de construirse e de desenvolverse nunha interacción directa co mundo exterior e nunha interacción directa cultural cos cuidadores, algo que non pasa con outros animais. E isto dá lugar a que, por exemplo, entre os 6 e os 8 primeiros meses de vida, os bebés humanos xa captan, xa aprenden, esa é a franxa na que se captan principalmente os sons, os fonemas da lingua materna, antes de comezar a falar. E cando un rapaciño humano chega aos 3-4 anos de idade, xa é quen de falar casi con toda naturalidade sin problemas gramaticais. É unha máquina gramatical, é un portento gramatical. Con 3 anos e medio, como ten esta rapaza, outra persoa, podemos falar tranquilamente, podemos dialogar, non? Hola, que tal, como estás? Vente por aquí, pasa por alá, colle eso, vai para alá. E fala sin problemas gramaticais. Pero se a esta rapaza lle pido que pinte un payaso con un lápiz, fai unha mamarrachada. Ten unha mamarrachada, e pode falar con ela. Desenvolver unha gramática complicadísima, olle dice, píntame un payaso, é algo, e pinta algo que é dificilmente recoñecible, porque o control dos músculos das extremidades distais termina de desenvolverse normalmente alrededor dos 5 anos de idade. Isto era o que se chamaba, o que quería contarvos, de un dos efectos relacionados coa linguaxe, de que nos volvésemos cabezóns, a cousa que comenzou a ocurrir hai uns 2 millóns de anos. Pero volvo para hai 2 millóns de anos, para contar estas ideas que están relacionadas coa evolución da linguaxe. Pasou algo moi interesante, e é que de 2 millóns de anos para atrás, os humanos que vivíamos no planeta Terra e os australopitecos éramos uns pringaos, pero absolutos, éramos uns papáns. E o asunto, por que éramos uns papáns? Pois porque cando se poñía a mesa na sabana, e todos os animais nos sentábamos ali a comer, pois tocaban os restos. Non podíamos competir con as grandes feras. Daba igual que encazara o bicho. Chegaba un león e dice, aparta de aí, non? E comían eles antes. Non importaba, e entón especializámonos en comer o que nos deixaban, que eran os osos. Fomos durante unha época da nosa vida, os nosos ancestros, se especializaron en comer os osos, eran bastantes pelidos, e entonces, como utilizaban ferramentas, podían romper oso e comer o que hai dentro, que é a médula ósea, que agora, como nos acaba de contar José Ramón Alonso, pues tamén se utiliza para moitas cosas, é moi interesante para a investigación, pero é moi nutritiva. E comíamos médula ósea. Primeiro comían os outros e logo nós comíamos a médula ósea. E isto como se sabe? Pois sábese porque os paleoantropólogos estudian as marcas que deixan os colmillos dos carnívoros e as marcas que deixan as ferramentas que utilizaban os nosos ancestros, os humanos de hai estou falando alrededor de 2 millóns de anos. E como se sabe isto de quen chega antes e non? Pois algo parecido como cando se observa un cristal roto. Sabedes que é bastante fácil saber en que orde se produciron os golpes. Este, por exemplo, debeu ser dos últimos porque é posterior a esta grieta, e estas grietas son posteriores a estas, desde logo, porque rematan nela, e estas grietas son posteriores a estas, e esta debeu ser a primeira, porque non atopa ningún... Ten todo o camiño libre. Igual que se pode facer isto, pois, se se estudian as marcas nos osos, vese que primeiro chegaban os grandes carnívoros e despois os humanos, pero de 2 millóns de anos, de hai 2 millóns de anos para aquí, a cousa cambia. Isto é extraordinario. As marcas nos osos cambian de sentido. E resulta que os humanos, os nosos ancestros humanos, comezaron a chegar antes a comida, é dicir, tiveron acceso a chicha, non ao médula ósea, senón ao resto do animal. Deixamos de ter esta situación para ter máis ou menos este panorama, non? O panorama na sabana africana pois pasou a ser este, en donde están os carnívoros esperando, e nos aí
chegando a chicha. Ben, pois a idea principal do que vos quería contar é esta, non? Existen moi pouquísimas teorías coherentes que poidan explicar como se desenvolveu evolutivamente a linguaxe, e esta é unha das poucas que máis ou menos conta unha historia que é en certa medida coherente. O que conta esta hipótesis é que isto podemos facelo debido a que desenvolvemos algún tipo de linguaxe ou de protolinguaxe. Para que? Para agruparnos en grupos moi numerosos de individuos. Este dibuixo realmente non representa o que quero contar aquí. Aquí habería que poñer, agora con Photoshop sería fácil, pois poñemos aquí 20 individuos máis para manter a raya aos grandes carnívoros e nós poder estar aí, non? Os nosos ancestros estar aí dándolle a chicha, collendo a chicha. E para isto se precisaría, pois, linguaxe que permitiría organizarnos en grandes grupos para facer isto. Pasaríamos desta situación a esta situación, en donde poderíamos manter a raya, tamén utilizando ferramentas, que era algo que xa sabíamos facer, manter a raya aos grandes carnívoros, non 3, sino 30, non? Estos son dibuixos que no mellor non se fixeron para contar o que eu quería contar, pero son os que atopei. Pero aquí hai un detalle, unha sutileza que é realmente o máis importante, e é que este tipo de organización en grandes grupos de seres humanos faríase con transmisión de información en diferido, e me explico. Imaginade a ese homínido que contaba antes, que vai por aí e ve ahora xa sabemos como chamalo, elefante. Ve un elefante non así, sino un elefante morto, de morte natural, ou que estaba sendo atacado por outros animais e iba a morrer pronto. Entón vai correndo 10 kilómetros, que é onde está o resto da banda, porque os animais non morren diante de onde están os seres humanos. Entón este iba por aí buscando ese alimento, vai correndo durante media hora a 10 kilómetros a onde está o resto dos seres humanos e lle ten que transmitir isto, E mirade, hai ali un bicho enorme, mogollón de chicha morta, pero si eu solo non podo facer nada, pero si vamos toda a tropa, mogollón de nós, podemos ir ali, manter a raya aos outros depredadores e coller a carne, coller o músculo, non quedarnos coa médula ósea. Como comunica isto? Esta sería a idea, non? Aquí, este sería a presión evolutiva que tiraría de ter necesidade de comunicar algo, pero sistemas de comunicación xa existían. A sutileza desto é que aquí habería que comunicar algo co que os lingüistas chaman desprazamento. É comunicar algo que non está sucedendo diante de ti. Hai un desprazamento no espazo e no tempo. Isto é sutileza importantísima, porque cando ti comunicas algo que non está diante de ti, estás comunicando algo indiferido que é a semente do pensamento simbólico. Por eso esta idea, este escenario que se plantexa é tan suxestivo desde o punto de vista do interese da evolución da linguaxe. Todos os sistemas de comunicación animal, porque por suposto que os animais se comunican, non teñen linguaxe como temos nós, pero claro que se comunican, excepto dous exemplos, fan referencia ao aquí e ao agora. Todos os sistemas de comunicación animal, excepto o que vos poño agora, comunican o que está pasando diante dos individuos que participan desa transferencia de información. Absolutamente todos. Sin embargo, como decía antes, como os animais non morren diante de nós, o humano que montou esta banda, moito máis grande, para chegar a isto, tivo que facer unha transmisión de información en diferido. E esta sería a idea importante. A existencia de desprazamento para xuntar un grupo grande de humanos para acceder á alimentación sería a presión evolutiva que tiraría do comezo das primeiras protopalabras ou das primeiras palabras, o que fora. Dicíamos que todos os sistemas de comunicación son en directo, non son en diferido, excepto dous exemplos. É moi curioso porque os animais que teñen algún tipo de comunicación con desprazamento non teñen nada que ver evolutivamente cos humanos, son himenópteros. Eso fan algunhas formigas e as abellas, que coñecedes moi ben, esta danza das abellas. Na danza das abellas hai comunicación con desprazamento. Supoño que coñecedes, a maioría, as abellas teñen a habilidade de informar esta que estuvo no mundo exterior, volveu e está contando algo que lle aconteceu noutro sitio e noutro tempo. E mediante uns movementos específicos é capaz de transmitir en que dirección respecto ao Sol e en que distancia están as flores. E iso o poden observar as que estén observando esta danza e collen esa información. Curiosamente, isto pode ser simplemente unha casualidade, claro.
a idea esta é exactamente para o mismo, é para que unha abella humana lle conte a outras abellas en que dirección, en que distancia, bueno, onde está o alimento que non poden ver diante de sí nese momento. Esta sería a idea, non? A idea que vos quería contar, que pode explicar de algún xeito como podemos desenvolver esta capacidade de comunicarnos. Non se ten a máis remota, non hai suxestións de ninguna maneira de como puderon ser as primeiras protopalabras ou os primeiros protoiconas. Ao mellor eran avanzadas como esta ou non sabemos, pero o que si sabemos é que o paso do tempo entre hai 2 millóns de anos e hai 60.000 anos tivo que desenvolverse de algún xeito a linguaxe nos seres humanos, porque cando saímos de África os humanos modernos xa salirán outros humanos moito atrás. Pero todos nós somos descendentes de bandas que saíron de África hai aproximadamente entre 60.000 e 100.000 anos. Cando saímos de África, pois levábamos con nós esta tríada de danzarinas cognitivas, a mente autoconsciente, o pensamento simbólico e a linguaxe, e desa maneira nos espallamos por todo o planeta. E hai unha circunstancia moi interesante que tamén é outra gran pregunta, xa non da neurociencia, sino da paleoantropología, que é o que pasou nada máis saír de África, hai 60.000 anos, nos topamos cos neandertais, con outra especie de humanos. Dúas especies de humanos nos vimos as caras fronte a fronte. Isto é un humano, este da esquerda, e este da dereita é un neandertal. Dixen australopitecos antes? Non sei por que pensei que puiden decir australopitecos, cousas do sistema nervioso central. Bueno, neandertal. Esta é unha reconstrucción dunha muller neandertal. As neandertais, eran máis robustos e tiñan unha capacidade encefálica maior que a dos seres humanos. Isto é un dilema interesante, porque cando nos vimos así, fronte a fronte, estos eran aínda máis cabezóns. Tiñan un encéfalo maior e eran máis robustos. Sin embargo, cando interaccionamos, así polo centro de Europa, mellor foi hai 40.000, 45.000 anos, desapareceron. Os neandertais desapareceron instantáneamente, prácticamente, en termos evolutivos, porque desapareceron en 1.000, 2.000, 3.000 anos. E non se sabe a razón, pero desde logo que ten que estar relacionada co feito de que os seres humanos saímos armados con estas bolboretas cognitivas que nos daban unha capacidade extraordinaria, independentemente do que tiveran os neandertais, que é moi probable que tiveran tamén algunha capacidade de mente autoconsciente, moi probable. É moi probable que tivesen pensamento simbólico de algún xeito. Non hai probas contundentes, pero podían telo, e non se sabe se tiñan linguaxe. Desde logo que os humanos pois saímos pertrechados con estas bolboretas cognitivas bastante máis eficaces, ou non desenvolvidas, pero sí por lo menos eficaces, porque non houve ningún tipo de iba a dicir capacidade de resposta, non se sabe o que pasou, pero como foi tan instantáneo, tivo que ser debido, casi con toda seguridade, ás nosas capacidades cognitivas. Despois, os humanos modernos, os homo sapiens, todos vós, nos convertimos nos únicos membros da especie Homo, nos únicos humanos que permanecimos no planeta Terra. E a partir de aí, pois, nos fomos espallando por todos os continentes ata a situación de hoxe, en donde desenvolvimos pois estas sociedades tan complicadas que temos, tan extrañas moitas veces, e desenvolvimos esta capacidade tan extraordinaria que temos de ramificar as nosas capacidades culturais e de producir todas estas versións da cultura en todos os idiomas, en todas as linguaxes, e en gran medida, ou sobre todo, debido a que saímos pertrechados con esta capacidade que temos de comunicar o noso pensamento, como estou facendo agora mesmo, dunha mente a todas as outras mentes. Moitas grazas. Bueno, e agora... Estábamos aí debatiendo. Bueno, turno de preguntas para Xurxo, manos alzadas, hands up. Que como disto non se sabe nada. Claro. Por aquí, mira, irreductible, @ con la arroba delante.
Javier Peláez, Javier Peláez. un dos artífices de Nápoles. Hola, Xurxo. Estábamos hablando ayer de tu charla y yo te pregunté si sobre esa época donde empieza a desarrollarse el lenguaje, ¿qué importancia o qué influencia tenía lo del hueso ioides, que es al parecer uno de los principales puntos fisiológicos que necesitaríamos para comunicarnos? A mellor ningunha. É curioso, un dos lingüistas máis importantes no planeta Terra, que seguro que coñecedes, non? Chomsky, considera que o que primeiro se desenvolveu foi a linguaxe, pero como que se desenvolveu a linguaxe como sistema para permitir un pensamento simbólico interno, non para externalizar, que é o que dice el, o que consideran unha escola importantísima de... Tú eres de Granada, ¿no? Pero me entiendes perfectamente. Vale. No, digo, para seguir falando en galego a Javier. Digo, que isto é interesante, porque tendemos a pensar que a linguaxe é un sistema de comunicación. Pero esta é outra das grandes dúbidas. Según consideran estes lingüistas, non naceu como un sistema de comunicación, naceu como un sistema que nos permite organizar os nosos pensamentos internos, que iso dá lugar a unha gramática e por eso defende que existe unha gramática universal. E que despois externalizouse. E precisamente por eso a externalización o ven como unha cousa secundaria. E todos os cambios que sí que ten que haber, como o dese oso, e outros cambios de modificación da posición da larinxe respecto á farinxe e outras historias, son para él cousas que se sucederon evolutivamente despois, pero que non tiveron nada que ver na presión evolutiva inicial. Entón, desde logo, claro, se desenvolves esta capacidade, despois todas as outras modificacións que poidan suceder, así coa contingencia de interacción co medio, van a suceder, non así. Pero non sería tan importante. Isto é a escola de Chomsky. Outros dicen que non, que primeiro comenzamos a producir un sistema de comunicación para decir elefante grande, muchos, vamos para allá, tal. E despois, precisamente, como producimos un sistema de comunicación, podemos desenvolver o pensamento simbólico. Neste caso, o do oso ioides sí que tería importancia, pero descoñezo como é o desenvolvemento evolutivo do oso ioides. Temos que charlalo esta tarde coa birra. Más preguntas. Que alguien diga yo, porque no veo. Ahí arriba, en la primera planta. Presidencia. ¿Tenéis una presidencia, Ali? ¿Tenéis micro a mano? No, todavía no. Está llegando. Aprovecho para comentaros que por la tarde abrimos puertas alrededor de las 4, veniros un poquito antes, está por aquí ya, y a las 4:30 empezará la jornada de la tarde. ¿Ya llegó el micrófono? Sí. Hola, dijiste que los seres humanos éramos los únicos que teníamos capacidad simbólica, pero sí. ¿no se ha demostrado que en algunos primates, enseñándoles lenguaje de signos, pueden también tener esa capacidad de desplazamiento y la de combinación de sonidos y tal, y de, no sé, o sea, que hasta qué punto es un rasgo diferenciador de los seres humanos? No está demostrado. No, mira. Pues justo mira, leí algo... Oche, é unha pregunta super interesante, te vou decir porque é moi interesante. Sabedes que ao longo do século pasado estivo tratándose de ensiñar a chimpancés e a outros animais a comunicarse, sobre todo con signos, non? Ou pulsando símbolos nunha pantalla. E resulta que isto é un erro importante, na concepción de como se desenvolveu evolutivamente a linguaxe. E o asunto é o seguinte: o feito de que estos sexan os nosos parientes vivos, bueno, un chimpancé, ahora. O feito de que estos sexan os nosos parientes vivos actuais non quere decir que exista unha especie de, por un lado, de continuidade evolutiva no que os seres humanos estamos, digamos, a unha altura superior destes e estes están como que casi que poden falar, non? Aos chimpancés nin lles interesa falar, nin queren falar, nin falan e por eso non falan, non? O sea, un chimpancé, si evolutivamente precisaran falar, xa estarían falando. Os chimpancés, os bonobos, os orangutanes, pois están perfectamente evolucionados para vivir a vida que viven, non? Entón, por eso é conceptualmente un erro tratar de ensiñarlles a falar a estos animais. Pero cando se tratou de ensiñarlles a falar, pois sí que aprenderon a saber que facendo determinados xestos ou pulsando símbolos, pois tiñan unha resposta do cuidador ou do que lle pasaba, pero non había, era pensamento en directo, sabes? Non había pensamento indiferido.
non demostra eso que teñan pensamento simbólico, capacidade de pensamento simbólico, ata onde eu sei. Vale. Por aquí delante. Juan Ignacio Pérez Iglesias. Hola. Hola, Iñaco. Oye, esto de la relación entre hacernos cabezones y el resto de cosas de las que has hablado, ¿no? De capacidades cognitivas, básicamente, desarrollo de capacidades cognitivas, no lo desmiente el hecho de que algunos de los bichos más listos que hay son los cuervos, por ejemplo, que tienen un cerebro como una nuez, prácticamente. Sí. Sí. No, é unha pregunta moi boa, pero... A ver, los cuervos, algunas cacatúas y este tipo de bichos son listísimos y tienen un cerebro como una nuez. Pero é un grado moi distinto, ¿no? Todos estos animais de ninguna maneira teñen nada parecido a linguaxe, pero nin de No pensaba en el lenguaje, sino en general ciertas capacidades cognitivas son muy listos, saben hacer cosas perfectamente, tremendas. para o que teñen que ser. Quer decir que é importante isto, non se trata de compararnos con ningún outro animal como se nós estivésemos en algún tipo de futuro dos outros animais, non? Que van evolucionando. Sí, é unha pregunta interesante, pero supoño que eso ao mellor apoia que precisamente as sutilezas que nos diferencian desos animais se deben a que precisamos un mogollón de neuronas, e isto está relacionado co seguinte. José Ramón Alonso estuvo falando de neuronas do cerebelo que controlan o movimento. Sabedes que de todo o vosso encéfalo, aquí dentro destas 85.000 e 86.000 millóns de neuronas que dicía Casto, dos 85.000 e 86.000 millóns de neuronas que dicía Casto, 70.000 están no cerebelo. E esta parte tan abultada realmente ocupa 15.000 millóns de neuronas aproximadamente. E entón o que se considera é que o importante non é o número de neuronas, senón a naturaleza das súas conexións, a arquitectura das conexións. Entón, esa sería unha resposta, pero é unha pregunta moi boa que tampouco sei responderche máis alá desto. Bueno, daría tiempo una más, pero una. ¿Quién por aquí delante? Manos alzadas, que alguien grite. Era en relación a lo de los cuervos, que al parecer también está relacionada la inteligencia con el tiempo de dependencia que a través del cual se desarrolla la primera infancia, digamos. Cuanto más dependiente es el animal y más tiempo pasa en compañía de los progenitores, sí, más inteligente es como especie. Eso pasa también en el caso de los cuervos. Ajá, vale. No sabía eso. Gracias. Sí, bueno, non era unha pregunta, era un comentario. Vale. Bueno, pues, perfecto. Mil grazas. Pues Xurxo Mariño e o seu elefante. Gracias, Xurxo. Una última...